Pois estamos aquí nunha empresa Vulcano, que se ve abocada a ter problemas exclusivamente porque neste momento, hai que decirlo así, dende o goberno central non se quere apoiar un aval para acabar de construir un buque e, polo tanto, para permitir que a factoría siga tendo actividade. A nós nos parece que é absolutamente intolerable, que estamos diante dunha decisión política que debe ser correxida de inmediato. Ese aval hai que darlo, o que non hai de recibo, e hai que decirlo claramente, é que se poida, dende logo, pois, dar 600 millóns de euros para apoiar a minería en outros lugares do Estado e se lle neguen a Vulcano apenas 5 millóns de euros. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego cree que as administracións están para apoiar a este sector, que non poden deixalo caer porque simplemente toman decisións políticas e, dentro como nós, demandamos claramente que o que está pedindo neste momento esta factoría se faga realidade. Non se está pedindo o mundo, se está pedindo simplemente que se apoie a unha empresa para poder continuar traballando, non máis nin menos. Que clase de iniciativas poderá tomar o Bloque para esta? Pois nós de logo tratamos na medida das nosas posibilidades, porque creemos en este país, porque o levamos defendendo con uñas e dentes de que non haxa un trato discriminatorio unha vez sí e outra tamén. Nós, como sabe vostede xa, tomamos medidas e adoptamos iniciativas no Congreso dos Diputados, por certo, votadas favorablemente, ainda que co voto en contra do PSOE, en defensa desta factoría, e faremos todas aquelas que sean menester nos ámbitos institucionais e, por suposto, comentábamos compañeiros, apoiaremos a manifestación que dentro dunhos días se vai a convocar precisamente polos traballadores de Vulcano. Pero eu volvo a decir, é absolutamente incomprensible que estén sucedendo unha vez tras outra decisións dos gobernos centrais con este país en lo que non nos merecemos. Queremos un trato igual, un trato xusto, e aquí ni siquiera estamos falando de cantidades multimillonarias, ni siquiera eso. Por lo tanto, ou hai unha decisión política tomada de acabar con esta factoría, ou se non, é inexplicable. E nós non vamos a permitir, e que defendamos a nosa humildade, a nosa modestia, pero que a nosa decisión, a que esa decisión política que leva a acabar con esta factoría, e, polo tanto, no fondo tamén, o propio sector naval, pois se debe para adiante.